3 semanas tardou o Goberno en aprobar as medidas para paliar os efectos da guerra en Irán. Desde mañá haberá rebaixas nos impostos dos carburantes e da luz. As negociacións abriron unha crise entre a parte socialista do Executivo e Sumar, que durante 2 horas se negou a entrar ao Consello de Ministros. A Fiscalía Europea investiga se o Goberno malversou fondos destinados a manter a vía onde se produciu o accidente de Adamuz. Hoxe a xuíza alertou de que o Adif retirou máis de 40 metros de carril sen autorización. Todo nunha xornada en que milleiros de persoas saíron á rúa en Huelva para exixir a verdade sobre as causas deste sinistro. Ourense vai contar con 50 novas prazas en residencias de maiores. Alfonso Rueda inaugurou esta mañá o centro de Xunqueira de Ambía, o que puxo de exemplo do compromiso da Xunta cos servizos no rural. O Goberno galego pon en marcha 700 novas prazas en residencias e centros de día. Comezamos, boas noites. 3 semanas houbo que agardar para que o Goberno presentase un paquete con 80 medidas para paliar os efectos da guerra de Irán. Foi logo dun Consello de Ministros accidentado, que se tivo que atrasar 2 horas ante a negativa de Sumar a participar. O Executivo intentou atallar a crise dividindo as medidas en 2 decretos diferentes. O Goberno rebaixa do 21 ao 10% o IBE da luz, do gas e dos carburantes e conxela o prezo máximo do butano e do propano. Tamén se aproban axudas directas para os sectores máis afectados pola suba dos prezos. Os transportistas, pescadores e agricultores recibirán 20 céntimos por litro á hora de cargar combustible. A industria electrointensiva tamén terá bonificacións. Si otros pueden resistir, nosotros vamos a resistir aún mejor. O Goberno calcula que o plan mobilizará 5.000 millóns de euros e beneficiará 20 millóns de fogares. As medidas entran en vigor mañá mesmo, aínda que terán que ser convalidadas o xoves no Congreso. As negociacións provocaron a maior crise interna no Goberno nesta legislatura. O Consello de Ministros tivo que atrasarse ata 2 horas polo plantón de Sumar e finalmente aprobáronse 2 decretos. O segundo deles inclúe iniciativas en vivenda como o tope aos alugueiros, unha medida que contenta Sumar pero que non conta cos apoios necesarios. No existe aún una mayoría parlamentaria en el Congreso de los Diputados para poder convalidarlo. Somos conscientes de ello. Desde Sumar están satisfeitos co acordo, pero recoñecen que non foi doado chegar a un punto de encontro. Se alargó ayer por la noche muchas horas, se ha alargado también, como ustedes saben, esta mañana, porque es verdad que en estos 2 puntos, que nosotros desde Sumar insistíamos, pues no teníamos acuerdo. O PP fala de esperpento e chantaxe dentro do propio Goberno. Sánchez ha sido chantajeado por los ministros de Sumar. Un presidente digno de serlo les habría cesado en 5 segundos. O presidente da Xunta di que Galicia está disposta a tomar medidas que axuden os cidadáns, pero lamenta que o Goberno non negociará cas comunidades. Galicia, dende logo, iba a estar a favor de tomar medidas. É necesario nestes momentos. Vímolo reclamando, pero non é normal que se tomen medidas que nos afectan, que nos van a afectar como comunidade autónoma tan directamente, e que quen as toma e non vai estar tan afectado, nin siquiera se moleste, nin teña un tempo mínimo e unha lealtade institucional mínima para que antes as falemos. O 21º día da guerra deixa novas baixas na cúpula do réxime iraniano. A Garda Revolucionaria confirmou a morte do seu voceiro nun ataque aéreo. Israel anunciou que matou tamén 2 responsables de intelixencia do goberno e das forzas paramilitares persas. A aviación hebrea lanzou novos bombardeos sobre Teherán. Pola súa banda, mísiles iranianos alcanzaron as cidades israelíes de Tel Aviv e de Haifa e a cidade bella de Xerusalén. O presidente dos Estados Unidos chamoulles hoxe cobardes aos países que se negan a unirse ao seu exército para garantir a navegación polo Estreito de Hormuz. Primeira audiencia oficial dos reis de España co Papa León XIV no encontro. Reforzáronse os lazos entre España e o Vaticano e, por suposto, abordouse a próxima viaxe do Papa ao noso país. Marcos Sueiro, Roma. Que tal, Pablo? A estadía dos reis no Vaticano en Roma tamén converteuse no prólogo da visita que, como dice León XIV, realizará a España o próximo mes de xuño. Don Filipe e dona Leticia estiveron aquí unhas horas, pero os encontros e os xestos que protagonizaron son o reflexo da boa relación coa Santa Sé. Aquí, moi preto de onde estamos, no Palacio Apostólico, conversaron co Papa, intercambiaron agasallos e manifestaron tamén obxectivos compartidos, concretados, por exemplo, no desexo dunha relación
solución entre os povos baseada na convivencia pacífica. A segunda parte da visita tivo lugar en Santa María a Maior. O rei renovou a ligazón secular entre a Coroa e a Santa Sé. No seu discurso fixo unha mención expresa ao carisma do Papa Francisco e tamén confesou a súa alegría ao concretarse a chegada de León a España. A xornada, como ves, Pablo, como ven todos vostedes, deixounos imaxes cargadas de significado. A Garda Suiza preparada. O Vaticano recibe aos monarcas. E a comezar un encontro privado de case unha hora co Santo Padre na súa biblioteca privada. Hemos hablado del tiempo que nos toca vivir, de estos días en los que tanta claridad necesitamos. Filipe VI díxolle a León XIV que seguiu con moito interese o seu primeiro ano de pontificado. León XIV díxolle a Filipe VI que prepara con moito interese e ilusión a súa viaxe a España en xuño. Os reis levaron como agasallos unha manta de butaca de la Meiriña e unha copia exacta do libro de horas de Filipe II. Logo do encontro, outro Filipe agardaba na Basílica de Santa María a Maior. Agardaba Filipe IV en estatua de Bernini no atrio dun templo que renovaba o vínculo entre a coroa española e a Santa Sé. O rei tomou posesión como protocoengo da basílica en que descansa o Papa Francisco. Un faro ético para la humanidad, una referencia para creyentes y no creyentes. Esa misma sensibilidad la hemos vuelto a percibir la reina y yo en su sucesor en la cátedra de Pedro, su santidad el Papa León XIV. Este Filipe o VI invitou a se entregar ao ben común fronte ao egoísmo e a indiferenza. A investigación sobre o accidente ferroviario de Adamuz suma agora unha nova fronte xudicial. A Fiscalía Europea analiza se houbo fraude por parte do Ministerio de Transportes no uso dos case 112 millóns de euros de fondos comunitarios destinados á renovación da vía. Bruxelas, María Calvo. Sí, a Fiscalía Europea investiga un posible uso indebido de fondos europeos, fondos FEDER, concedidos no 2024 para modernizar a liña de alta velocidade entre Madrid e Sevilla, o tramo do accidente de Adamuz, que deixou 46 vítimas mortais o pasado 18 de xaneiro. As pescudas céntranse en comprobar se eses case 112 millóns de euros empregáronse correctamente na substitución de raíz e travesas. Dende o Ministerio de Transportes insisten en que todo está xustificado e que este tipo de investigacións son habituais cando se trata de financiamento europeo. A investigación do sinistro, a xuíza descobre que o Adif retirou máis de 40 metros da vía sen permiso. O administrador de infraestructuras ferroviarias, dependente do Ministerio de Transportes, recoñece que non informou o xulgado ata o 17 de marzo, 2 meses despois do accidente. Tamén se realizaron sen autorización probas de resistencia sobre algunhas das soldaduras próximas ao punto de descarrilamento. Ademais, a xuíza apercibe o Adif, dille que o material que retirou a un dos seus almacéns ten que estar a disposición xudicial. Entre os interesados en saber a verdade sobre o accidente están as familias das vítimas. Baixo o lema Memoria, Verdade e Xustiza manifestáronse esta tarde en Huelva. En silencio, como sinal de dó polos 46 falecidos, saíron da estación de tren reclamando seguridade ferroviaria e respostas completas sobre o acontecido. Na marcha estiveron acompañados pola alcaldesa de Huelva e o presidente do Parlamento andaluz, Jesús Aguirre. Ourense vai contar con 50 novas prazas en residencias de maiores. Alfonso Rueda inaugurou esta mañá o centro de Xunqueira de Ambía. Samuel é un dos 16 maiores que xa goza desta nova residencia con dispoñibilidade para atender a medio cento de persoas. O noso equipo coida, respeta, convive e axuda ás persoas. O Goberno galego pon en marcha 700 novas prazas en residencias e centros de día. A xente hai que coidala, dende que nace ata o final da súa vida. E obriga, polo tanto, das administracións que manexamos os cartos de todos e intentar atendelas na medida do posible. A de Xunqueira de Ambía é a primeira residencia que se inaugura dentro do plan da Xunta para mellorar e construir 24 residencias e centros de día en Galicia. Vanse investir 18,5 millóns de euros.
E xa está en marcha o novo proxecto que a Xunta vai desenvolver no barrio do 21, en Ourense. Vanse construir máis de 1.400 vivendas, o 80% delas protexidas. Ademais, vaise crear un gran espazo libre e verde, apostando pola paisaxe, a mellora ambiental e a mobilidade sostible. Estamos a falar de futuras 1.400 vivendas, de máis de 300 plazas de aparcamento público, de máis de 1.300 árbores que se plantarán, tamén dos servicios, moi importante, o que é abastecemento, saneamento, pluviais, telecomunicacións, gas, iluminación, todo para coser, para conectar, para seguir a facer cidade. Nun acto para presentar a campaña do BNG, a voceira nacional Ana Pontón afeou a discriminación das forzas estatais de Madrid con Galicia e sobre todo ca provincia de Lugo. A discriminación en moitos ámbitos, para min un deles escandaloso pode ser a finalización da autovía entre Santiago e Lugo, que é a eterna pendente que levamos 30 anos e vemos que o Goberno é incapaz de rematar unha autovía que é fundamental para a comunicación interior. Unha parroquia de Santiago quere cambiar de concello e pasarse ao de Trazo. Os veciños de Busto din que o de Santiago os ten completamente abandonados. Este domingo van votar en asemblea se inician os trámites pro cambio. Non se senten atendidos, queixanse de que o Concello de Santiago esqueceuse deles hai tempo. Somos 250 veciños, pero somos veciños de Santiago e pagamos os impostos igual que todos o resto dos veciños. O remate do seu descontento en cumprimento da promesa que o Concello lles fixo de incluir a parroquia no novo contrato do transporte urbano. Aínda peor a excusa que os buses non poden circular por las estradas da aldea polo seu mal estado. Eso choca co que nos vemos todos os días, que ven por aquí o autobús escolar, polas mañás e polas tardes, con autobuses grandes e pequenos. A mí que me digan que as carreteras que non valen, eso é mentira. Se non valen, entón a culpa será do Concello que non as ten adecuadas. A alcaldesa de Santiago puxose en contacto este venres coa Asociación de Veciños comprometéndose a negociar coa empresa de transportes a inclusión de Busto en canto se resolva o proceso de licitación. Non se fían. Necesitamos algún tipo de garantías de que eso vaya a pasar, porque a min pareceme que é tapar ahora mismo todo o bombo mediático que lle estamos dando a este tema. Con todo este malestar van decidir este domingo en asemblea se inician os trámites para marchar de Santiago e se integraren en Trazo. Un concello rural que seguramente poida entendernos moito máis do que o fai Santiago. Porque eu vexo os veciños de Trazo teñen moitísimos máis servicios, aldeas e parroquias moito máis pequenas e teñen todos os servicios que poidan ter. Aquí non hai nada, pero é que nada. A Televisión de Galicia tentou poñerse en contacto co Concello de Santiago, pero non nos deron resposta. Sen previo aviso e deixando os clientes tirados, Sedonai, líder das clínicas estéticas en España, botou hoxe o peche. En Galicia contaba con 4 centros que hoxe apareceron ca reixa baixada. Patricia Vilar. Sí, centros como este en Santiago de Compostela que esta mañá aparecían xa ca persiana baixada, en total son uns 20 en toda España. O único que recibiron os clientes foi unha mensaxe de madrugada na que lle decían que hoxe xa non ían funcionar. A empresa, a única comunicación que fixou foi a través das redes sociais, un escueto comunicado no que decía que cesaba a súa actividade e que ia solicitar o concurso de acreedores. Ademais, engadía que sería un xulgado o encargado de designar ese administrador concursal co que despois poderían negociar os clientes afectados. Uns clientes que en moitos casos tiñan citas concertadas para hoxe mesmo, que en moitos casos se achegaron a centros como este na busca dunha información que non atoparon. Todos contaban casos similares, os de tratamentos estéticos pagados por adiantado e que agora quedaban sen terminar. Un afeccionado do Celta permanece ingresado nun hospital de León tras recibir unha coitelada a pasada noite durante os enfrontamentos con radicais do Olympique. A policía francesa detivo unha moza menor de idade. O seareiro está fora de perigo. Segundo a prensa local, a lea comezou despois de que o condutor dun autobús prohibise a un grupo de radicais do Celta, armados con paus e puños americanos, subir ao vehículo. Os ultras comezaron a estragar mobiliario urbano e pronto se viron emboscados por un grupo de seareiros violentos do Olympique. Un dos galegos recibiu varios golpes cun pau, polo menos unha coitelada e mesmo un atropelo cunha moto. O afeccionado está ingresado con feridas nun pé e nunha man, pero fora de perigo. A policía detivo unha menor pola súa participación na malleira. Foi a segunda parte dunha historia de violencia entre as dúas afeccións que se comezou a escribir a semana pasada en Vigo.
Daquela foron os ultras do Celta os que se cebaron cos do equipo galo na zona do Areal. Unha lea que rematou con 3 feridos, o arresto de 2 afeccionados celestes e os danos cos que amenceron os vehículos alugados polos seguidores do Olympique chegados desde o aeroporto do Porto. Novo accidente mortal de tractor. Varias testemunhas alertaron o 112 contra as 5 desta tarde na parroquia de Queizán, no concello lugués do Corgo. Un veciño de 73 anos quedara atrapado baixo o vehículo tras caer por un desnivel e emborcar. Os bombeiros de Sarria tiveron que liberalo. Galicia lidera a sinistralidade con tractores en España con entre 15 a 20 mortes por ano, a maioría de homes maiores dos 65 e por emborcamento, como neste caso. E accidente mortal na circunvalación de Vigo. Unha muller faleceu de madrugada nunha saída de vía á altura da parroquia de Beade. O sinistro complicouse minutos despois cando outro coche chocou contra o turismo accidentado. O condutor resultou ferido leve. Espérase que mañá sábado pasen a disposición xudicial os 4 detidos na operación antidroga da Policía Nacional no ensanche de Santiago de Compostela. Alejandro Álvarez. Sí, esas 4 persoas foron detidas por supuestamente pertencer a unha rede de tráfico de estupefacientes. Un operativo que tiña lugar esta mesma mañá en diferentes puntos de maneira simultánea, como por exemplo nun piso desta rúa Alfredo Brañas. Unha intervención na que se requisaron armas e tamén drogas e que responde ás numerosas queixas veciñais ante a proliferación de narcopisos aquí nesta zona céntrica de Santiago de Compostela. Unha operación que está sendo coordinada polo xulgado de instrucción número 3 da capital galega, que decretou o segredo de sumario, operación que aínda permanece aberta, polo que non se desbotan máis detencións. Un mozo de 15 anos faleceu por meninxite na provincia de Badaxoz. Segundo informa a Consellería de Sanidade de Extremadura, tratase dun caso illado que non require vixilancia epidemiolóxica nin a aplicación de protocolos específicos. Outra nena de 5 anos faleceu en Huelva por unha sepse meningocócica, provocada pola mesma bacteria da meninxite. Os 2 casos coinciden cun gromo de meninxite que ten en alerta ao Reino Unido. O país declarou a emerxencia sanitaria ao contabilizar xa preto de 30 positivos e 2 falecidos. A maioría son estudantes da Universidade de Kent, onde se iniciou un proceso de vacinación masiva. Máis de 5.000 estudantes da Universidade de Kent puxeron xa a vacina e as ringleiras continúan sendo kilométricas. De momento hai confirmados 27 casos de meninxite B e a H1 que se detectou en Londres, todos están neste condado do sur de Inglaterra. O goberno británico declarou o estado de alerta sanitaria tras o falecemento de 2 dos infectados e abriu 4 centros de vacinación con 11.000 doses para intentar frear o gromo que de momento non está controlado. Todo apunta que se orixinou en 3 festas universitarias que se celebraron a principios de marzo, onde moitos asistentes din que compartiron bebidas e vapeadores. Aínda así, as autoridades sanitarias consideran que o gromo é inusual e apuntan a que a transmisión tan rápida ten máis que ver cunha evolución da bacteria. Todos os médicos do Reino Unido están agora mesmo en alerta ante a previsión de que aparezan novos casos. Estamos de novo en Galicia. O IFEBI acollerá a partir do vindeiro sábado e durante 5 días o ciclo Sons de Vigo. A delegada territorial da Xunta na cidade, Ana Ortiz, asistiu esta mañá á presentación do festival, destacando o compromiso do goberno galego ca oferta cultural e musical. Con máis de 2.000 entradas xa vendidas, polo escenario dos Sons de Vigo pasarán artistas nacionais e tamén locais con estilos que abarcan desde a música urbana ou a electrónica, pasando polo reggaetón. Que toquemos todos os diferentes estilos de música, aí está a diversidade e apostar tamén por os emerxentes artistas galegos, que temos moi bons artistas, tanto en música urbana como na música electrónica. É un escaparate fantástico para darlle esa visibilidade nun evento que van a pasar máis de 20.000 persoas nestes 5 días. E para música, o Luar, como cada noite de venres. Que tal, compañeiros? Boa noite. Hola Pablo, oye, perdoa que che dé as costas, pero que estou nos últimos retoques de chapa e pintura. Pablo, que aínda que non o creas, Galluso é un coqueto. Bueno, oye, pero Tilla e Aitana que va. Está a Orquestra Fuego, está la década prodigiosa, Hidden, Brisas do Quencho, Sabela e os Recanteiros, que empezamos fase eliminatoria. É unha sorpresa, así que non se movan. Guapos e guapas.
Dormir nun pazo e experimentar as sensacións de señores e fidalgos rodeados de luxo e confort é hoxe en día unha experiencia asequible. O Pazo da Almuzara, en Boborás, ofrécelles aos seus hóspedes a posibilidade de dormir no mesmo cuarto onde o fixo o rei Alfonso XIII. Das 19 habitacións que ten o Pazo da Almuzara, esta é a que suscita máis interese. Conta a lenda que aquí dormiu Alfonso XIII na época de maior prosperidade do Pazo e aínda conserva o ambiente que tería daquela. As paredes de pedra, as portas altas, todos eses detalles desa época, os mobles, entonces é moi fácil introducirte nese mundo de antaño, non? O pazo data de finais do século XIX e conserva aínda mobiliario orixinal da época. Construíuno Perfectino Viéitez, un adiñeirado veciño da zona. Un home que emigrou, que fixo fortuna viaxando pola Argentina, Buenos Aires, Ámsterdam, co comercio das pedras preciosas, retornou á súa terra e unha das casas que construiu foi este pazo. Os xardíns son outro dos reclamos deste lugar que conxuga a experiencia señorial co descanso e a meditación. Realizamos retiros para traballar ao mellor esa parte máis mental e emocional, que a xente poida descansar aquí de diferentes formas, non? Tamén colaboramos co termalismo que temos aquí en Ourense. Un edificio do século XIX adaptado ás demandas do século XXI. Non hai viaxe que fagamos ou faga alguén coñecido que non remate con algún souvenir guardado nun caixón. Cinceiros ou alfergas adoitan ser os menos desexados, pero imáns, camisetas e cuncas sempre teñen éxito. A industria dos recordos non esmorece a vida conta do incremento anual do turismo. Xunto aos clásicos como as representacións do folclore e a cultura popular de cada lugar, conviven produtos máis actualizados. Imanes, llaveros, camisetas, gorras, sudaderas. El típico imán, comida típica e algo de ropa. O custo económico e o tamaño, é dicir que sexa barato e que caiba na maleta, son dous requisitos imprescindibles para que un recordo triunfe. Eso é importante, que ocupe un poquinho espazo na maleta. Sobre todo algo original, buscan sempre algo original que non levaron nunca, pero bueno, que eso a veces ser o imán ou que a xente colecciona. Porén, hai cousas que sempre alguén merca para agasallar que case nunca teñen éxito. Jarrones o ceniceros, que me regalaban mucho antes, pues algunos en la basura y otros guardados en una caja. Algún cenicero, por ejemplo, que siempre quedan en el olvido. O que nunca falla, iso sí, é aquilo que poder sacarlle un proveito directo. Es para cerveza, para enfriar cerveza, mire. Y entonces esto lo enfriamos bien y la tomamos bien fresquita. Yo por los amigos siempre digo, a mí regalarme consumibles. Concordamos, e non esquezamos que o mellor recordo é unha bonita experiencia nun marco incomparable. Pasou o que nunca pensamos que podía pasar. Morreu o tipo máis duro, Chuck Norris. Era tan duro que del se dicía que cando facía flexións non levantaba o seu corpo, senón que empurraba a terra cara abaixo. Ou que quixeron esculpir a súa cara no Monte Rushmore, pero o granito non era duro abondo. Aquí en Galicia temos o seu doble que vive en Carballo, Añón García, e tamén está o que lle chaman o Chuck Norris galego pola súa valentía. O mítico Bernardino Garrido, que se enfrontou el só a dous homes que o asaltaron con armas de fogo e que cando lle dixeron que o mataban contestou o famoso que che fixen eu gelipollas. O de veras, Norris foi campeón mundial de karate antes de ser actor e despois fixo de tipo duro en alo menos 50 películas e varias series de éxito. Deixounos unha icona, queda o seu legado. Feliz fin de semana. Quen quera primeiro? Ti, amigo. Quérela ti. Está todo.